En calquera xaltar hoxe non pode faltar o rei da sobremesa, o tradicional roscón. Ás 6 da mañá xa había ringleiras de clientes ás portas das confeiterías para facerse con algúns dos doces de máis sona e din que paga a pena. Coas primeiras luces do día e as portas das pastelerías aínda pechadas, eran xa moitos os clientes a busca do prezado roscón de Reis. Desde las 6:30. 3 horitas justo ahora. Todos, además llegamos juntos, más o menos, sí. Aquí aguantamos, por el roscón todo. A tradición manda, hai quen non dubida en percorrer kilómetros para facerse co seu doce preferido. Veño desde Miño a 25 kilómetros e veño a collelo porque é a costumbre. Levamos moitos anos collendo aquí e a relación calidad-precio é moi boa. Hai roscóns recheos con froita confeitada ou sen ela e logo hai receitas mestras que pasan de xeración en xeración e que garanten o éxito dun negocio. Non facemos recheos, a nosa masa na nevera estropéase, leva crema pero está cociñada, as nosas cremas e as natas son naturais, entón terían que estar na nevera, é incompatible o que é o roscón cos recheos que utilizaríamos, porque non queremos utilizar nada que non sexa o de toda a vida. Uns ingredientes que fan deste roscón un dos máis vendidos en Galicia neste día. Ten algo mágico. O sabor, a textura, non é seco, o sea, está ben, pero é esponxoso. O sea, a min gustame. Pues se non me gustase non estaba aquí, xa te digo. Es el primer año que vengo a Flori, pero por eso, porque me hablaron muy bien del roscón. Me dijeron que inclusive lo iba a encontrar más rico que en la SEC. Vamos a comprobarlo. Un roscón ao gosto de cada quen, no que non poden faltar os segredos que agocha no seu interior. Pero se toca o rei. Ti queres que che toque o rei? Sí, mellor cava, sí. Si non, quen paga? Papá. Un doce para almorzar, xantar ou merendar e poñerlle fin a 15 días de celebracións.